Eu asinei Ourense en Común porque somos veciñas e cidadás a tempo completo, non só unha vez cada 4 anos, e quero que se conte con nós e que de algún xeito collamos nos a batuta da construción da cidade que queremos de forma colectiva e sin depender de ninguén máis.